Máis de 1.300 atletas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia e tamén de fora tomaron parte onte domingo na Simpson 10K, unha carreira que co paso das edicións está a consolidarse como unha das probas reinas do calendario autonómico desta modalidade deportiva. Houve tempo cun sol radiante, aínda que con frío, animou os atletas a completar os 10 kilómetros que separan as localidades de Porto Sin e Porto do Son. Non houve sorpresas, e os principais favoritos fixéronse coa victoria final. En categoría absoluta masculina o triunfo foi para o marroquí Mekdi El Nabawi, cun tempo de 30 minutos e 3 segundos. Por detrás del, a poucos segundos entraron David de la Fuente e Anxo Castro. Na categoría feminina, a gañadora da proba foi a súa compatriota Nuhalia El Gazuir, que estableceu un rexistro en liña de meta de 33 minutos e 35 segundos. En segunda posición entrou a pobrense Laura Santos, completando o podio Natalia Castro. A xornada viviuse como unha auténtica festa. Entre os participantes tamén numerosas caras coñecidas, entre as que se atopaba tamén o presidente da Xunta Alfonso Rueda e o conselleiro do Mar Alfonso Villares.